non se o sabes. Mira, que proxectos tes agora na tua concellería? Sí, bueno, o máis importante agora, obviamente, a corto plazo é sacar esta festa marisco que ten esta gran magnitude e sacar adiante. E, polo demais, pois seguir nas grandes líneas maestras que ten que ter unha Concellería de Turismo, que son fundamentalmente a promoción da nosa localidade, impulsar eses grandes proxectos que fan falta para vir ao do Grove, e que desde turismo obviamente temos que moito que dicir e que impulsar, como ese porto deportivo, como é pois tamén un paseo de madeira moi importante que debe circundar o que a nosa península, etcétera, etcétera. O sea, hai unha serie de accións que se van máis alado que pode ser un concellal de turismo, pero nós temos que intentar impulsalo. E a nivel da nosa concellería, bueno, pois seguir traballando moito para que as oficinas de información turística estén ben atendidas, seguir traballando moito para estar man con os hosteleiros, para que aquelas iniciativas que eles consideran salgan adiante. E tamén che digo unha cousa, a veces os plans están moi ben, pero máis importante que os plans están as accións concretas, ou seja, que no momento puntual, cando teñamos que facer unha acción concreta, como sexa unha promoción ou unha actividade na Praia da Lanzada, que esa acción se acometa, se realice, e con elo podamos valorar despois de un pasaxe dun tempo na vida municipal e dicir, bueno, algo fixemos por a nosa vila. Bueno, eu quero animar a toda a xente que está escoitando Cope Pontevedra, tanto no sur da provincia de A Coruña como en toda a provincia de Pontevedra, que se acerquen a esta festa do marisco, que é ademais unha das máis antiguas de Galicia, non? Coa do pulpo do Carballiño eu penso que é das máis antiguas. Cantas edicións levades? 40 e tantas, non? Sí, a festa do marisco, polo que representa como festa gastronómica, podemos dicir que a festa gastronómica máis antigua de prácticamente o panorama nacional. É a 46 edición. Fíxate, sí, 46. Estaba botando contas a ver se nacera eu. Penso que sí, xa nacera, non sei. Bueno, bos días a todos e benvidos a este fallo do concurso de turismo Grove.com 2009. Nada, simplemente decirvos que, bueno, este ano temos máis fotos que ano pasado, máis fotógrafos, o cal pon de manifesto que este concurso ano a ano vai collendo máis peso, é algo do que nos temos que congratular tanto na organización da festa como tanto aos profesionales da fotografía e todos aqueles amantes da fotografía dos nosos paisajes e da nosa península. Simplemente decirvos que, bueno, un ano máis volvemos a celebralo, tanto a organización como todos estamos moi contentos cos resultados acadaos, temos unhas fotografías de moita calidade e o mellor de todo, todas elas van a formar parte do banco de imaxes do Concello do Grove, co cal nos servirán para despois enseñar un pouco máis o que a nosa península, tanto en internet como nos folletos e con todas aquelas edicións que vayamos facendo por aí. Sin máis prolegómonos, porque, bueno, xa o día está avanzando e nesta festa temos moitísimos eventos, un deles este. Darlle noraboa a quenes colaboraron con nós, darlle noraboa tamén a toda aquela xente que mandou fotografías de todas as partes de España. O concurso está adquirindo unha dimensión que xa trascende máis alá do Bao, estamos recibindo fotografías de moitísimos lugares e iso é bo para o concurso e bo para todos. Decirvos tamén que, bueno, estas fotografías as teredes disponibles todas, non só as ganadoras, sino todas na páxina web do portal de turismo. Sin máis prolegómenos, vamos a pasar a ler o fallo do concurso e os ganadores. Co terceiro premio, fotografía titulada Puerto Nocturno, o terceiro premiado é Roberto Milán. Recollera o premio posteriormente porque non se pudo achegar hasta aquí, ven de Alicante, disculpou a súa ausencia, aunque sí agradeceu moitísimo o premio, teremos ocasión ahora de velo. Segundo premio, fotografía titulada La Lanzada desde Siradella, Pedro Pablo Arias López, e o recollen a súa representación aquí Manuel, sí. Enhorabuena. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Bien? Muy bien. Enhorabuena. Aquí tienes. Enhorabuena, se lo dará a Pablo. Venga. Bueno, por último, o primeiro premiado, Crepúsculo na Baleela, de Ángel Barandela, con diploma e 500 euros. Ángel, enhorabuena. Muchas gracias. Por segundo año consecutivo. Bueno, hombre, está bien. Saluda, a ver. Aquí tienes, sí. Ahí estás. Muy bien. Inauguramos el pantano. Inauguramos aquí el pantano. A ver.
Ah, voilà, sí señor, moi ben. Tres preciosas mostras do que son a Península do Grove, Moi ben, bravo a todos, Vale, muchas gracias. Moi ben, gracias.